revive a perplexidade daquel primeiro encontro coa traxedia. É a violencia brutal do crime ou a rotunda e fría soidade do suicidio incomprensible que en o tempo nos asusta e nos conmove. Son duros impactos nas conciencias que nos enfrontan de súpeto co mal espido. Mais aladas perplexas e doridas testemunhas, estes acontecementos cobran vida propia. Axiña, é a forza de devalar en contos e cantigas, doa doa de boca en boca. Estes sucesos nunca deixan de impresionar e espertan sempre esa curiosidade morbosa que tanto nos atrae. Convértense en historias. Por desgracia, producía un efecto nefasto. É que o pobre suicida no cementerio non podían enterralo no cementerio. Tiñan que enterralo fora. Enterrábano no cemiterio civil, que decía onde había, ou detrás da igrexa, pero realmente non. Como non había un suicidio fácil, sino aforcándose únicamente, pois si nos reaccionábamos moi tristemente, porque realmente aquel home iba a ir para o inferno, porque Dios non lle iba a perdonar. E hai que pensar que cando un se suicida por algo vai, ou que está tolo, e se está tolo non ten culpa, ou porque está demasiado amargado. É unha parexa de mozos que na casa non lle querían nin a él nin a ela e foronse tirar ao tren. Os dous puxéronse dentro do tren. Eso quedou moi marcado para sempre. Eu quería moito aquel home porque era un home que viña con nós con as vacas e prestaba nos libros, que leía moito, esas cousas. Eu quería yo. A miña nora morreu, colgouse. Por iso que esa acordo, que foi a primeira que cheguei onde ela. Foi coa vaca e tiroulle a corda, tiña dúas vacas, tiroulle a corda ás vacas, puxoulle a unha sola e prendeuna, porque sabía que non indo aquela outra non se iba dali. Y decirle una madre al hijo, ir a buscar a vuestro padre, decirle que está la comida ya en la mesa. Ya estaba la mesa preparada, y llegar los hijos allí y ver al padre colgado. E ele foise coa corda de outra vaca, foise as pedras, os penedos, que dicimos nós, os penedos, a playa, na oriña mar, e amarrouse a unha pedra e tirouse ao mar. Doa, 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 era costureira, o a traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Unha señora que vivía na calle Real, que había unha casa que estaba medio en ruínas e tiña mitad do tellado nada máis. E fui aos percebes, salía espiñerido. E caíu e morría afogada. Quedoume moi impactado unha vez que se afogaron no encoro das Conchas 4 mozos que viñan dunha romería e pasaron nunha barca dunha beira do río á outra e un diles fixo un pouco de chistoso e volcou a barca e afogáronse. Un tren, un domingo, que viene a tope, y en el famoso En Pazos, ahí cerca de Santiago, escarrila y se incendia y todo, que se quemó toda la gente. Uns nenos que estaban xogando nos morouzos desa playa de Valdoviño e levaban os animales ali a pastar, estaban acordando neles. E eles puxéronse a xogar e empezaron a facer, a ver
quen cava máis a xiña. Ti cavas daí e eu cavo daqui, nun mourouzón moi alto. Para facer un túnel. De noite iluminaban os faros, o cielo, todo, cos focos, eses que teñen, non? Iluminaban o cielo. Aquel era bonitísimo ver os barcos cos focos. E entonces un avión, vin chocar un avión contra un palo dun barco que está enterrados, o piloto, non sei se era máis que un, e vino caer ao mar, chocou contra o palo do barco, bum. Que sei os días que levaban cavando. Eles querían ver se o meu sitio é este lado, e o teu é este. A ver cando chegamos a vernos. Non? E eles non chegaron a verse, os pobres, porque quedaron, esbarrallouse antes de verense. Ali nunha aldea cerca de Villalba, que chamaban Lanzós, pois había unha señora que tiña se casara con un marido moi rico, que tiña moitos bens, pero o marido era vello. Nós íbamos á escuela. Cando salimos da escuela ali pola unha, que se salía a unha, deron en dicir que había unha muller morta ali por baixo da iglesia mesmo. Un bon día esa señora, pois, cavilou na súa mente matar o marido. E despois viñeron os guardias a quitarnos, e eu sempre me quedou aquilo na cabeza. Hasta non podía comer carne de cerdo daquela que tiña un pouco blanco porque se me acordaba ela. Colleu un macico e macicou xa a xenes e a frente hasta que o matou. E despois tuvo tanta sangre fría que colleu os xarros de leite e veuse pa vila repartir o leite. O veciño puso o machado vai e mete o cuchillo e racho. Non, pasou o cuchillo así. E botoulle as tripas fora. Resulta que roubaran, estábamos na estación de Gold Green, e roubaran unhas 2 ou 3 taquillas. Mataron un señor que se puxo, que non quixo que lle roubasen e mataran. En vez de collelo e acurrelalo e chamar a Guardia Civil, porque ele debeu ser unha locura moi grande, agarrou e empezou a matar a xente. E nesto iba eu andando máis unha amiga miña e vimos un señor que sacaba a careta, unha careta que tiña, máis unha peluca, e metía así dentro dun portal. Foi ali un lugar que había por aí 300 metros e xa matou ali matou o home e a muller. Despois, outro que era veciño, botou el e tamén co cuchillo, e tamén o pasou, cortou-lle as maus todas, matou uno el e a muller e unha cuñada. Ali matou 3. E despois dixémonos, ai, é que faría isto? E logo isto que será? E cando despois vemos na televisión que o asesino que sacara a careta máis o eso, e que a tiraran nun portal. E dixen, ai, por Dios. E nós estuvemos mirando para ele. E por si foi para a casa, botou a muller fora, que a muller está media cega, e puxilo má casa queimouse. Esa é a historia do Paulino. Foi cando nos dixeron que empezaba a guerra, que houbera tiros en Darbo, e topamos esses homens. E dicían que eran escapados. Perseguíanos, estaban escondidos, incluso en iglesias, e incluso nas casas, nas cuadras, e todo. Os escapados, que lles chamaban os maquis, que lles chamaban, bueno, tuveron varios nombres, foron xente que non aceptaron a disciplina do régimen. E fuxáronse ao monte. E andaban na quen lles daba apoio. Iban ás casas que onde había cartos. Da aldea, casas da aldea onde había cartos. E viñenos a pedir fariña daquel muiño que tiñamos ali. E amenazaban, claro. Tenían arma de fogo. E dixei a meu pai, collede, levade. Pues yo pensé que no tenía padre, porque para mí y para mis hermanos
Mi padre era nuestro tío José. Porque nadie podía saber dónde estaba nuestro padre, porque un niño se va de la lengua enseguida y enseguida revela los secretos mejor guardados, ¿no? O asturiano que lle chamaban Segura, que mataron ali en San Vicente, por unha traducción dun veciño, porque aquilo era moi amigo de meterse en refugios. Non mires pai, diceme miña nai. E logo, por qué? Venga, sigue. E eu mirei e vin unhas cabezas dunhos homes. E despois dixeron que os afusilaran. Había un fillo que estaba no servicio, e ese foi o que fixe a venta. E nesto, dixo, descubrícheme. Dixo, non, métete aí, que non pasa nada. E meteuse no burato. Eu só vin as cabezas así nadando na auga. Entón foi unha impresión grande que me meteron. A Guardia Civil, claro, chamaron ao tipo, dixo, está no burato. Meteronlle un feixe de palla ardendo no burato e meteronlle despois un quilo ou 2 de xofre para fazer fume para intoxicar. Eran moi perseguidos. E se os collían, a mellor, matábanos. Iban ás casas, e sin máis, e levábanos, collían, encaraban un camión, e matábanos, e acabouse. E non había máis. Pegouse 2 tiros dentro do burato.